teatro que se chama Raiolas, que somos de Alfoz. Hai máis ou menos 10 anos, cumprimos este ano 10, que levamos facendo obras de teatro por aí adiante. Parabéns. 10 anos. Bueno, aunque facemos obras de varios tipos, gustanos máis facer comedia, facer reír a xente, que o pasen ben e que vayan contentos para a casa. Pero un día ocurriuse nos facer algo distinto. Xa sei que se pode un reír de todo, pero hai unha cousa da que ninguén se ríe, que é desto, é dicir, da morte. Entonces, como tiñamos un decorado moi especial, decidimos cambiar de tema e facer unha obra de teatro sobre este paso polo que todos temos que pasar, que é a morte. Bueno, eu vou vos contar a historia, así en 2 minutos, e logo vedes como foi. É a historia dun home que se chamaba Salustio. O conde Salustio era moi boa persoa, portábase moi ben, nunca lle fixera mal a naide, era unha boa persona, o que se di. O que pasa é que a Salustio, como a todos nós, chegoulle a súa hora e o pobre morreu. Sin embargo, a Salustio pasoulle unha cousa moi distinta a todos. Salustio debeu ser o primeiro home de toda a historia que resucitou. É dicir, deixou de estar morto e volveu a estar vivo. El mismo non o cría. Ademais, pasaba outra cousa máis. Salustio, cando estaba vivo, vivía nunha parroquia do Valadouro que se chama Moucide. E alá en Moucide, un día traballando na horda, sachando, atopou un torques de ouro. Imaginadevos o que é iso, un torques de ouro. Era rico. Bueno, a súa muller, cando Salustio resucitou, xa non o quería na casa. Porque, bueno, vendera a casa, fórase co mozo que tiña antes, a súa filla marchara a vivir tamén co mozo. En fin, que a muller díxolle, non volvas xa, que estás morto, queda morto, que estás mellor. E Salustio, pobre, deprimiuse. Bueno, hasta que un día se enterou de que a súa sogra, que sabía o do torques, andaba detrás dele, andaba buscando para roubarlle o torques. E entonces o pobre Salustio, bueno, non vos vou contar máis, que xa falo moito, e ora vamos ver que lle pasou ao pobre Salustio. Eu vou me apartar, non vaya a ser que me metan na caixa. Salustio! Ai, mira, gracias a Dios que te atopei. Ai, a vella da miña sogra, son perdido. Ai, Salustiño, ven aquí, meu queridinho, tú sabes que a miña filla, Sí. Torcuata, que te quería moito cando estabas vivo. E entonces sabíamos que nos faltaba o torques da casa, entonces eu viña saber se ti tiñas o torques. Porque tú sabes que a miña filla que te quería moito, verdad? Sí, o torque está ben guardado, o torque está ben guardado. Deixo aquí que o torque está aquí e o torque é meu. Non, o torque está aquí para sempre. E vai a por onde arrancou. No. Salustio! Mire por él, mírelo bien, porque va a ser la última vez que lo... Matea bien. Ai, Matea bien. Juan, igual. Va ben que me quería, que a trago ben. Ai, que Matea e miña sogra son perdidos. Pero quen fala? Quen pide axuda? Está vostede aquí? Non, vostede non, que é moi feo. Na caixa! Está vostede aquí? Espera aquí dentro da caixa! Espere que aquí está ahora mismo, espere! Ai, que me comemos con eso se non está a lousa ben amarrada! Vai! Onde estou? Ai, o que había aquí enterrado, manda cara! Axúdeme a salir, Dios mío! Ai, que cachorra! Ai, mas estou metida nun ataúd! Ai, axúdeme! Ai, é un ataúd! Sí! Ai, usted está morto! Estaba! Ahora estou vivo! Que lle parece? Dios mío, pero eu estou... Ai, que estaba morto! E se van a ir morto por aquí máis, que volvemos!
Ai, a mi Maria me morta de 15 días. Eu estaba no ataúd, pero morrí. Pero que me pasou? Xa non me acordo de nada. Non sabes, bienvenido ao club. Pergunta caralho que había aquí en Turquía. Ai, está ben mellor que a miña turcuanta. Usted quen Ai, é? é verdade. De onde sale usted? Eu son Salustio. E que fai que você vestida? Para servir a usted e abrazala tamén. Ai, Salustiño. Salvache a vida, Dios mío. E a min tamén usted. Sí, Ai, gracias. Pero a bofeta estaba morta. sí, mano, son cousas da vida, son cousas que pasan. Pero non podía estar morta, Dios mío. Ai, o que había aquí na caixa. Resucitó, velho. Pero ese monstro de aí. Salustio! Quería billete da miña filla! Ela non é así! Ai, non. Ten toda a razón, A súa filla non era así. A súa filla era bastante máis fea que esta, Como pode decir eso, Salustio? E ti, desvergonzada, cun home casado! Que tú és unha ninguén! Que dice este, señora? Váyase por donde veo, que este me acaba de salvar a vida. E teño que ser con ele agradecido. Claro. Vame, por Dios. Claro. Que van a pintar aquí? Váyase. Voume porque me dá hasta dame noxo vermos aí xuntos. Vou buscar a miña filla a ver onde está. Vaya. Que eu quedo aquí con esta cachorra. Pero esa é a súa sorte. Sí, bueno, era. Mas é igual. Ai, que me salvou a vida, salud. Dende o momento que a vi, señorita Catalina. Catalina, Chámame Catalina. que vamos, que crin que nacéramos un po' outro. Ai, eu creo que tamén. O que nacéramos un po' outro. Bueno, que morréramos un pouco. Bueno, eso. E creo que é vostede a muller da miña vida. Ai, eu creo que tamén. O que eu tamén sou a muller da súa vida. O home da miña vida. Bueno, digo eu, en tal caso, quererá dicir o home da súa morte, Catalina. Bueno, eso, xa non sei o que digo, que ando descolocada. E digo eu, se vostede é a muller da miña vida, é o home da súa morte, onde nos vamos a topar? No purgatorio? Ai, pois sí, topámonos no purgatorio. Con moito gusto. Ai. Catalina, vamos para aí, para detrás de la Torre de los Morenos, a facerlle compañía ao Marqués dos Sargadelos.